You boys better know, no, no. We girls gonna run this show. Go girls, go, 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 go. We girls gonna take control. No, no. We girls gonna run this show. Como decidiste comprar este coche? Bueno, pois un pouco en base que os Asos xa se nos empezaba a quedar un pouquiño falta de potencia e rendimiento, xa iba un pouco ao límite. Entonces decidimos buscar un coche sin ter que invertir cartos no Saso, buscar un coche xa máis potente e con outras opcións poder facer algo con el en base a unha copa ou así algo máis tal. E apareceu-nos, bueno, un compañeiro meu falárame que, bueno, de que se vendía este coche e tal, e funo a ver. En principio non, a miña idea era comprar un C2 para poder salir na volante, pero ao final, pois, por precio e por rendimiento e tal, pois é un pouco apoiado por o Copy, que é moito de Renault, pois decidimos quedar con este coche. Copa participaredes este ano? Pois a idea sería correr na Top 10 Pirelli porque fai falta comprar unhas rodas e despois, aparte, tamén participaremos na Galfer. Metas e obxectivos por esta temporada? Bueno, pois en principio sairemos a adaptarnos un poquinho ao coche, ir rodando, intentar mellorar cada carreira, xa que é un coche moi diferente ao Saso, e a ver que podemos facer. E despois teño pensado, se pode, facer o campeonato de slalom, a ver se dá ganado, pero fareino con outro coche, supoño, non con este. Como vedes o campeonato galego e, sobre todo, o tema das copas? Bueno, pois, a verdad que non tan moi enfocadas a promocionar a xente, falta de axudas, económicamente, tal como están as cousas, non é o mellor momento, hai moita falta de axudas e poderíanse mellorar moito máis e intentar axudar moito máis os pilotos e promocionar a xente, que hai xente moi boa que podería chegar bastante lonxe, pero sin as axudas e que as copas, pois tal como están, non é fácil chegar a correr, menos dentro dunha copa. Porque facer un campeonato inteiro supón un desembolso moi grande, e tal como están agora as cousas, os patrocinadores tampouco apoian demasiado. Entonces non se pode permitir correr unha copa unha temporada inteira porque os precios son moi elevados e ao final acabas gastando un montón de pasta e recuperas nada. Gastas moito e despois os premios tampouco que sean, podían ser un pouco millores po precio que nos cobran todo. É dicir que, bueno, de feito este ano de poder estar correndo a Top 10 Pirelli e tal, agradecelo aos patrocinadores que portáronse moi ben e gracias á axuda deles, que senón xa sería totalmente imposible, pero botarnos un cable moi bo, e, bueno, agradecerlle a eles isto, que claramente se non é por eles, pois non poderíamos chegar a correr a Pirelli.
Defíneme ao piloto. Pois é un piloto moi rápido, dame moita seguridade cando imos correndo, podemos ir a fondo que vou super tranquilo con el, e a verdade é un dos pilotos máis rápidos e finos cos que corrín hasta o momento, e nada, en cada rally eu penso que imos mellorando os dous, ímonos mellorando os dous sempre, sentímonos máis acompasados os dous, entonces penso que moi ben con el. Daquelas veces faime a broma que quere cambiar de copiloto, e bueno, moi ben, levámonos moi ben, que é importante tamén a hora de correr, porque eu penso que é importante que aparte de correr aí dentro hai que levarse ben, ser amigos, e nada, sempre pasamos ben, sempre que corremos. E ti, Manuel, como definirías o copiloto? Bueno, pois un pouco hasta ahora, co mellor que corrín, dame confianza, seguridade, de feito de ir un poquinho máis rápido e todo, gracias a él, notase confianza con él, entre os dous, eso, imos compaginando cada vez mellor, ímonos entendendo, pensamos o mismo, entre os dous facemos as nosas batallas e intentamos mellorar e ir un poquinho máis rápido, que creo que o conseguimos pouco a pouco, que as nosas discursións e ás veces e tal, pero bueno, sempre con gana de mellorar e ben, moi ben, dá moita tranquilidade. E que outras aficións tedes? Pois, a verdade, eu falo por min, é o que teño e non teño outra porque xa há moito tempo xa non temos porque o coche, todo o que podemos, facémolo nós, sempre el me axuda, entre os dous facemos todo o que podemos, e xa non queda moito máis tempo para ter outras aficións. Cando podemos irmos por aí de festa, pasámoslo ben, pero non é unha afición. Intentamos, despois de todo o traballo feito e tal, disfrutalo e pasalo ben. E a min pasame exactamente o mesmo, co tema de andar seguido fedellando nos coches non nos dá tempo de ter outras aficións. Cando seamos vellos iremos ao bar xogar o tute, pero agora non temos outra. Por ahora é o que hai. Contanos un pouco a preparación do coche. Bueno, pois o coche basicamente está, ahora mesmo está tal e como veu de correr a Copa Clio Sport. E nada, a idea é ir mellorando este ano, en principio, a ver se podemos facer a electrónica para salir xa no primeiro rally, irnos adaptando a él un pouquiño, ver como vai, e pois o ideal sería xa poder meter unha suspensión xa de 2 ou 3 vías, que vémola bastante necesaria, porque os reglajes son bastante diferentes e as melloras serían moi notables. De potencia vai bastante ben, pero imos empezar por facer a electrónica e despois a ver se pode comprar unha suspensión mellor e ir probando a ver como vai. Para este 2015, que rally realizaredes? Bueno, pois en principio a idea é, se damos feita electrónica do coche, pois salir en Lalín e despois, en base a eso, pois a idea principal e polo presuposto que barexamos co caixo dos patrocinadores e todo, seguiremos facendo Noia, o Rally da Ulloa tamén está pensado facerse, e despois, a ver, dai para diante sí que xa iremos vendo como vai todo, e se hai máis, pois en principio a idea é poder facer algún máis, pero tampouco sabemos concretamente cal, pero a ver se fai finalmente este novo Torre do Hércules e despois, máis para diante, pois... A parte slaloms, non o tenes pensado facer? Sí, teño pensado facer o campeonato de slalom, a ver, intentar ganalo, xa que este ano quedeime aí un pouquiño carganas, máis que nunca de intentar, pois, ir a por ele, e se pode ganalo, pois intentaremoslo, pero bueno, non será con este coche,
espero que sea con outro. Xa que este coche, pois, non é un coche, pois, moito para Lalo, non se presta, aunque este ano estuve correndo con ele e tal, porque agora ao vender o Saso, pois, o que teño é, tamén me quería ir adaptando ele e tal, pero non é un coche que se preste para esas carreiras. E a ver, en principio será con 106 ou así, pero a ver, eu sei que está sin confirmar aínda, a ver o que podemos facer. Cal sería o teu rally e tramo favorito? Rally... A ver, rally polos resultados e polos tramos moi rotos e bastante ratoneos e tal. A Ulloa foi un rally que a priori non me gustaba cando entrenamos, pero unha vez que nos vimos correndo e tal, en cada momento sentía máis a gusto, íbamos máis rápido e, encantoume. Todos os tramos bastante parecidos e gustoume moito, a verdade, gustoume moito. Demos ido tamén bastante rápido, disfrutamos moito e igual foi por eso. E despois, tramo favorito, pois o tramo do Pino de Botafumeiro, que era o Botafumeiro, que tamén é o tramo da casa, igual é un pouquiño por eso, pero bueno, un tramo moi rápido, ten zonas moi rápidas, non sei, gustame moito ese tramo. Como decidiste comprar este coche? Bueno, pois este coche foi así un pouco unha idea de última hora, porque nós estábamos empezando a montar aí un 106 e, bueno, xa tiñamos algo de interior feito, barras e tal, pero víamos que íbamos a meternos nun gasto bastante grande e a xente dicíanos que era mellor comprar así un montado, xente que sabe e tal, e, pois nada, falamos aí con Souto, era un coche que xa conocíamos bastante, que corremos no Rally 9 con el, de alquiler e tal. E nada, decidimos comprar este e así. En que copa participaredes este ano? Pois, en principio, temos pensado salir na Pirelli base esta nova, porque inicialmente tiñamos pensado salir no seguro por días, porque é unha copa bastante económica, asequible para calquer piloto que empece a correr, pero buscando un pouco o tema dos patrocinadores e salindo un pouco por aí a pedir e tal, pois bueno, conseguimos reunir un pequeno presupuesto que nos dará para facer 3 rallies ou 4 rallies dentro da Copa Pirelli base esta que sustituye a antigua FUM. Que metas e obxectivos tedes para esta temporada? Bueno, esta temporada o noso objetivo único que temos é aprender nada, que o coche nos respete en torno a mecánica e nós respetalo a ele, porque un golpe sería abandonar a temporada e nada, aprender e... Como vedes o campeonato galego e sobre todo o tema das copas? Bueno, en torno ao campeonato galego vexo bastante ben, porque Galicia é unha comunidade autónoma que hai moita afición ao tema dos rallies e hai bastante xente a correr en todas as carreiras. E nada, e o tema das copas, pois hai copas asequibles para todo o mundo, está seguro por días que é unha copa na que pode participar case calquera dos que corren no campeonato a día de hoxe. E despois vai habendo copas un pouquiño que xa requiren un pouco máis de presupuesto, como é a Pirelli, que o ano pasado era antigo Fumo, pero bueno, a ver, o precio das rodas se levouse un pouco, pero tamén sales con unhas rodas que podes confiar nelas, unhas rodas que che deixan ir, creo eu, que bastante rápido. E, bueno, vale a pena gastar un pouquiño máis en rodas e poder correr un pouco máis e confiar un pouco máis nas rodas e no coche.
ao teu copiloto? Bueno, o Brais bueno, levamos xa, como quen di, unha vida xuntos, somos amigos de sempre, nada, no tema dos rallies hasta ahora teño pouco que falar del porque levamos poucas carreiras xuntos, só fomos correr ao Rally Cande a Portugal e máis no Rally de Noia, pero non sei, en calquera dos dous, para min, eu coordino moi ben con el, para min fixo o mellor que pudo e o mellor para min tamén. Nada, seguir adaptándonos un ao outro e ir pouco a pouco, sin pasarnos do límite, nada máis. E ti, Brais, como definirías ao teu piloto? Pois prácticamente o mesmo, eu tema carreiras, aínda, como ben di el, aínda non tivemos moita experiencia, porque só corremos un Rally de Noia, un Camp Festival, pero bueno, en tema confianza, en tema amistad, pois a verdade é que é moi grande, e penso que vai seguir moitos anos. Que outras aficións tendes? Bueno, nós, tanto el como eu, levamos xa moito tempo neste do mundo do motor, xa levamos indo aos rallies desde que éramos pequenos, e nos gustaba moito o tema este, nada, temos, despois tamén nos gustan as motos bastante, o tema do trial, que levamos 3 anos correndo, corremos os dous na mesma categoría e tal, aínda que, bueno, ele aínda que xa un pouco máis paquete que a min, algunha carreira xa me ganou. Nada, despois, aficións, pois, nada, motor, nada, salir de festa de vez en cuando e nada máis. Sí, o mesmo, pois, como ben di el, levamos 3 anos competindo no tema do trial, este ano, pois, ca compra do coche, porque queremos salir a fazer rallies, pois decidimos abandonar un pouco o tema das motos, pero bueno, ainda así asistiremos se podemos a alguna carreira por aquí cerca, para non perder a costumbre, e polo menos saber como se encende. Contanos un pouco a preparación do coche. O coche é un Citroën Saxo da Copa, un pouquiño mellorado, e nada, penso que é un bo coche para xente que está empezando así como a nós, que ten un mantenimento bastante bo de manter, é económico, e nada, penso que por ahora o pouco que rodei nele é bastante fácil de levar, e nada, por iso decidimos adquirir este coche, e sí. Habrá algún tipo de mellora durante a temporada? No, o coche en principio pensámoslo deixar así, polo menos esta temporada, porque xa non contamos con moito presupuesto, e nada, hasta agora penso que vai ir ben tal como está, porque nós tamén estamos empezando e non vale a pena mellorarlo, porque casi non vamos a notar cambio. E nada, despois de cara a temporada que ven, se queremos que o coche que queremos que corra un pouquiño máis, pois trataremos de facer algo de motor e nada, así. Plans para este 2015, que rally realizaredes? Pois nada, no 2015 temos pensado empezar xa agora en marzo no Rally do Cocido. É un rally que temos xa bastantes ganas, porque despois do de Noia debeu de ser un dos rallies que máis fomos ver, en plan, cando íbamos como de aficionado e tal. Un rally que nos gusta, e despois nada, seguir en Noia, despois seguramente fagamos tamén ese novo da Coruña, que non sei agora mesmo como lle chaman, o Terre de Hércules ese. Nada, tiñamos pensado tamén facer despois algunha subida, facer subida a Pontevedra ou Chantada, ou algún slalom xuntos ou así, nada, para esta temporada así, nada máis. Rally favorito e tramo favorito? Bueno, nese aspecto non teño moito que dicir, porque eu por ahora son novo nesto e nada, só corremos o Rally de Noia, pero bueno, en plan cando iba de aficionado e tal, o Rally da Lin é un rally que me gusta moito, gustamos os rallies así rotos, que con chuvia e que estén enlamados, eso é o que me gusta. E nada, tramos, pois tamén vouche dicir en plan aficionado, porque o tramo de aquí de onde somos nós, o tramo de Montemuíño, que é un tramo que ten prácticamente de todo, subidas, baixadas, zonas rápidas, zonas lentas, rasantes, ten de todo, é un tramo que me enamora.